O Comité Executivo e a Xunta Directiva da CEG abordaron en Ourense cuestións como a reforma fiscal e a reforma laboral. Reclaman que a fiscalidade respalde a recuperación e o crecemento a longo prazo con actuacións concretas e non parches. Consideran prioritario manter un tecido empresarial forte en Galicia. Y pensamos que la modernización del sistema fiscal que afecte a Galicia en su conjunto y a sus empresas en particular deberá ir centrado en las pretensiones en atraer inversiones en nuestra comunidad, inversiones e iniciativas emprendedoras a nuestra comunidad autónoma, evitando deslocalizaciones de nuestras firmas a otras regiones o a otro país. A Confederación de Empresarios de Galicia defende que a reforma laboral ten dado os seus froitos e que calquera modificación debe facerse dentro do diálogo social. Con respecto ao incremento do salario mínimo interprofesional, consideran que debe agardar. Es un aspecto en el cual yo creo que no toca. Primero toca la recuperación y después, más adelante, cuando estemos recuperados y las empresas tengan un poco de oxígeno para seguir manteniendo sus actividades, realmente podamos, entre todos y dentro del diálogo social, ver cómo se puede abordar esta cuestión, ¿no?